determinados autobuses que ás 8:30 da mañán vai fatal. O sea, ás 8:30 dali un poquinho máis arriba de onde vivo eu. Pero ás 9, meu fillo entra en Rosalía de Castro e xa non dan chegado a tempo. Ahora apunta, donde hai problemas e conflictos en os autobuses precisamente das 8 da mañán. Tivemos a queixa antes do Brán. Durante tanto no 8 houve unha época moi mala a final do curso pasado. Non era consciente de que se estuvera repetindo o problema. É un problema a veces de ter autobuses de sustitución para duplicar. Tomamos nota e intentaremos duplicar o servicio de primeira hora para atención aos centros escolares. As aceras están totalmente estropeadas, están fundidas, as losetas sueltas. O señor Rafa Peña estuvo comigo vendo nunha ocasión en frente a Xunta para que se dé conta onde é. Un dos tramos, pois se nos corresponde a nós ou lle corresponde a Xunta, un dos tramos que vai pegado a eles. Como estás ao lado, pásate pola estación de autobuses, digo che como está e cal foi o problema, porque incluso temos as solicitudes, é dicir, non o tiven parado, senón que, bueno, estamos discutindo de quen é eso. Por exemplo, poñer un cartel como que acaban de poñer en Bonaval, sabes, animando a xente a que limpe simplemente detrás, porque parece que ese territorio de ninguén. A campaña que temos de eles tamén fan cidade, que son os cartéis que vides, eu comprometome tamén a poñervos cartéis ali, polo menos que a xente vexa o aviso, porque o cartel, a parte da campaña en positivo, debaixo pon o importe da multa.